En latín había dúas palabras emparentadas, unha testimonium e outra testimonia. O masculino testimonium deu no galego moderno testemuño. Hai moitas formas medievais, pero fundamentalmente hoxe impuxose esa forma testemuño. Cando alguén declara algo, pois pode dar testemuño, eu dou testemuño de que iso é certo. Pero para a outra forma, testimonia, deu no galego testemuña, aparte de moitas variantes medievais. E esa é a forma que temos que utilizar cando nos referimos a unha persoa que ten que ir ante un xuíz ou ante outra persoa para declarar algo, decir, pois eu son testemuña a favor desta persoa ou a favor doutra. Entón, é a forma que temos que utilizar. Tamén é certo que en algúns momentos entrou a forma testigo, pero esa forma que aparece tamén na época medieval hai que desterrala. A forma propia é testemuña. Non hai que confundir, porque hai xente tamén que confunde, ás veces utiliza as dúas falsamente. A forma propia para a persoa que actúa ante un xuíz nun xuízo é testemuña.